cadella cigarra. Non che dou nada, de min non levas nada. Se queres algo, terás que traballar. Pausa. Ia todo ben e xusto agora tis moi... Pausa breve. O vello di, se puidese pedir un desexo. Pausa. Por que non baixamos cear? Así sen máis, como se non pasase nada. Pausa breve. Pareces unha boneca Barbie. Entón ela dixolle, pois agora ti és un fo de Barbies. Pois agora ti és un fo de Barbies. Pois sí, son un fo de Barbies. Pausa. Catástrofe total. Unha catástrofe absoluta. Gustaríame volver ser o dantes. Moza. Querería volver ser un mozo. Agora é demasiado tarde. Demasiado tarde. De min non levas nada. De min non levas nada. Xa, bueno, a ver. É así, tío. E doe, e como doe. Tanto doe. Moa, doe moitísimo. Tes que ir ao dentista. Como que o dentista? Como vai ir o dentista? Sen cartas, sen papéis. Número 6, sopa thai de polo con leite de coco e jengibre tailandés, tomates, champiñóns, erva limoeira e follas de lima. ¡Picante! Podes darme algo de comer, por favor? Hai días que non levo nada á boca. Completamente oco. Non vale a pena sufrir por ningunha muller. Nunca xamais pensei en abandonar o meu home, xamais. Pero a cousa foise leando. E de súpeto, o vivido co outro fixo que todo o vivido co meu home parecese insignificante. Ou non podes deixarte levar por unha muller. Ou ningunha muller vale tanto como para sufrir por ela. A miña muller está embarazada e eu non quería ter o neno e agora non podo tocala. Hai que chamuscala, quizás se chamuscamos deixa de sangrar. Vale, onde está a moa? Se volvemos poñer a moa no buraco? A moa desapareceu. Desapareceu? Desapareceu. Onde estamos? Entón, nese momento, Inga atopa no seu prato entre a erva limoeira e os champiñóns unha moa. Unha moa ensanguentada, completamente cuberta de sangue. Está aí no fondo do prato. Espero que non me tiren dunha ponte. Pregúntame como será caer desde esa ponte. Ás veces pensa que o inverno xa hai tempo que tivo que pasar. Quere comprobar se chegou o verán, pero ten medo de que no camiño lle pase algo. Mira como sangra, hostia.